Pois eu tiña unha intuición, agora acabo de falar co xurado e tamén me confirmaron pois que iba un pouco pola liña que eu tiña na cabeza. Eu creo que o que valoraron é a orixinalidade da estrutura da obra que finalmente resultou gañadora. Eu non quixen facer unha narración lineal, cun comezo, cun desenvolvemento e un final que moitas veces incluso é previsible pro lector. Eu empreguei pequenos fragmentos de textos de diferente xénero, dende correos electrónicos, artigos en prensa, anotacións nos diarios persoais, hai tamén poesía, hai transcripcións de entrevistas, unha amalgama de xéneros que entre todos eles, engadindo cada un a súa pequena parte, pois constitúen unha historia que finalmente é o lector quen na súa cabeza pois ten que darlle, digamos, esa imbricación final que lle dá sentido a todo o que foi lendo. É unha obra pois que en certo modo é interactiva porque depende do que o lector faga con todo iso que a proposta narrativa lle achega. Bueno, para min, por exemplo, a existencia dos premios é esencial. Eu nunca pensaría na posibilidade de escribir ou de dedicar o tempo libre que nos últimos meses, por circunstancias pois da miña actividade laboral, se me presentou. Nunca pensaría en investilo en escribir un libro se non houvese a posibilidade de presentalo a un premio e de, pois, de acadar os ingresos e tamén o recoñecemento, pois, a publicidade que iso supón. Non só xerais, en Galiza temos a sorte de que hai bastantes certames de todo tipo para obras de diferente xénero e extensión. Eu creo que todos eles cumplen a súa función, ningún debería desaparecer, e é a maior carta de presentación que pode ter alguén que comeza, gañar un premio e que eso se xa, digamos, o inicio da súa carreira literaria. E incluso para un escritor que xa é coñecido, reforzar a súa traxectoria con algún deses premios, pois tamén un valor engadido que ninguén vai desbotar.